Son Isabel Blanco, docente de inglés, plástica e robótica no CEI Plurilingüe Benchosei da provincia de Ourense. No programa de introducción á robótica de educación primaria traballamos a robótica como unha materia, pero ademais de traballalo como unha materia introducimos outras áreas do currículo. Traballamos co robot en bot, que son os kits da consellería, e aproveitamos os proxectos que se realizan noutros cursos do centro para crear novas ideas e novas configuracións do robot. Un dos proxectos que fixemos foi transformar o embot nun vagalume, aproveitando o sensor de luz e aproveitando a configuración do propio robot, pois utilizando unha botella de plástico e unha bola de por spam, convertimos e fixemos un vagalume, de tal maneira que cando non había luz, pois se encendían as luces e cando o nivel de luminosidade aumentaba, apagábanse as luces. E todo o tema de cooperación, comunicación, porque teñen que comunicarse entre eles para ver como poder solventar ese problema, que o que van facer, como fixetes ti, como fixo teu compañeiro. E a verdade é que é un montón de cousas que se traballan, ademais das materias curriculares que poden estar integradas aí na robótica, pois hai un montón de cousas que se traballan e que están aí presentes e que a maioría dos docentes non somos capaces de darnos conta que se traballan dende a robótica.